Hay un lugar donde quiero vivir, donde quiero soñar y cantar. Hay un lugar donde quiero vivir, donde quiero soñar que o meu soño é posible. Hay un lugar donde quiero vivir, donde quiero soñar y cantar. Nada, estamos aquí na parroquia de Palmou. Este é a aldea de Pazos. Este é unha das entradas un pouquiño máis anchas que ten despois da general que vimos aí por riba, que ten máis así para entrar. E bueno, pois xa vedes como están. Viñeron a limpar, se acaban preparar ahora isto previo ás eleccións. Botaron hai 15 días botarlle un pouquiño de pega pouco deste así fácil. E bueno, está toda así, chea de lama, erretera. Viñan aí adiante, taparon un montón de entradas das fincas para entrar, taparon alá adiante un camiño. E bueno, que máis vos podo decir, vedes, está como bueno, como está isto. Que teremos a sorte que agora, antes das eleccións, que quede asfaltada. Da igual o tempo que faga, que non? Sí, a ver, por aquí unha máquina fora e ata dentro de 4 anos, non? Exactamente. Esa forma de... Ahora mismo, pois non... A ver, o tempo, as condicións non axudan nada, pero, pois, polo menos que non boten a... Iso é o de menos, faime que... Claro, que non boten a terra para a carretera para poder andar. E queremos pedir a Antonio Rodríguez que veña algo por aquí que non ven moito. Sí, non sabemos de que color ten o pelo, leva tempo sin vir por aquí, o sea que... Rural, pero ahora son eleccións, Antonio, ven por aquí,